O Goberno acaba de sufrir unha nova derrota parlamentaria. Plasmouse nunha votación en que o Goberno quedou sen apoios. O Partido Popular e Junts tombaron o decreto ómnibus que inclúe medidas de tanto calado como a revalorización das pensións ou as axudas ao transporte. Unha vez máis, o Goberno vai ao Congreso sen ter pechados os apoios a pesar da importancia do que se vota. Porque si votan ustedes que no a este Real Decreto Ley, están bajando las pensiones, están suprimiendo las ayudas al transporte público. Pero os de Puigdemont mantiveron a ameaza. Con nós a chantaxe e a presión non ten efecto. Nogueras anunciaba así o voto en contra de Junts aos tres decretos. Junts lo que lleva es el cabreo con el gobierno y entonces pues se cabrea, pero hay que estar más frío y hay que ser más reflexivo. Sen Junts na ecuación, todo dependía dos votos do PP. No vamos a respaldar que su falta de capacidad para llegar a acuerdos suponga funcionar a golpe de Real Decreto Ley. He hecho lo humanamente posible. Podemos di que o PSOE non moveu un dedo e que só defende os intereses de Repsol.